Imos debuxar nunha camiseta de algodón con lixivia. Canto máis escura sexa a cor, máis destacará o debuxo. Necesitamos unha superficie dura recuberta con tecido absorbente. Lixivia e un contagotas. Tamén precisamos un rotulador ou pluma que funcione con cartuchos de tinta e un cartucho de tinta baldeiro. Enchemos o cartucho de tinta ca lixivia. E insertámolo no rotulador. Poñemos a superficie dura recuberta con tecido absorbente dentro da camiseta, na área que vaiamos debuxar, para impedir que a lixivia pase á outra parte. Agora facemos o debuxo que queiramos, tendo en conta que os trazos tardan uns segundos en blanquear.
Unha vez rematado o debuxo, temos que deixar que seque ben, para que a lixivia se evapore e non se deforme o debuxo nin manche outras prendas cando a lavemos. E aquí está a nosa camiseta debuxada.